Hola a todos. Entre todas las sugerencias que nos llegaron a Lala, hubo varias que nos convidaban a vir aquí a Cidade da Coruña. Pues ven, aquí estamos. Viñamos para coñecer a un gaiteiro moi especial. Un home, como vos diría eu, que podría ser actor de cine. Porque é falador, simpático, coqueto, é curioso en todos os sentidos e, desde logo, é un gran gaiteiro. Cando el naceu, na súa casa xa soaba a gaita dos tempranos de Irís. El comezou a tocar con eles aos 16 anos, máis ou menos, e xa non o deixou nunca. De feito, gracias á gaita percorreu medio mundo. Agora está xubilado, segue disfrutando da música e dos amigos e dun ambiente que lle encanta e domina, que é o ambiente das tascas. Seguro que a súa cara vos soa, fixadevos ben. Este promete ser, desde logo, un programa moi divertido, xa vos lo digo. Como diría él, te lo dice Pepe Temprano. E cando os motos chegan puntuais, celebrámoslo como se ganásemos a liga. Vistes a ese home de bigote cariña de Abotenro? Pois ele é un dos gaiteiros máis coñecidos e admirados de Galicia, Pepe Temprano. Xa vos advertimos que a súa cara vos ia soar, porque ademais de músico é un actor perfecto para a publicidade e todo un seductor que ten unha increíble capacidade para engaiolar ca música ou ca súas historias. Xa vos decía o que tiña aspecto de galán, que podía ser o protagonista dunha película ou algo así, dalgún anuncio. Cando era pequeno era máis guapo de monelos, eh? Sí? Ahora que vas perdendo. Eu de pequeno levo 23 spots publicitarios feitos. Contaron unha anécdota, que era que unha vez nun anuncio de Estrella Galicia se fixaron 33 tomas. E que nas 33 tomas en cada súa... Un bo. Pepe tomou un quinto. Un bo. Non era, era un bo. Se enchían, alargabas e veña. E terminabas xa cos ollos do revés, que a gaita posta aquí. E os olliños así, parecías unha merluza desde o gran sol que viña congelada. Para Pepe, ser gaiteiro é unha filosofía de vida. A música envolve o todo e esperta a sensibilidade polas cousas fermosas. Esa sensibilidade levou-no a crear unha colección de instrumentos e obxetos que converteu a súa casa nun auténtico museo. Con moita paciencia, buscando polos rastros, conseguiu atopar trompas de Mongolia, tallados de Polonia, clarinetes, castañolas, requintas, pezas de Basilio Carril ou de Antón Corral. Pero ademais de instrumentos, colecciona premios, pipas, gaiteiros, cinzarros, discos, pezas que conserva orgulloso nas vitrinas que enchen o pasillo. Con cada un destes obxetos, Pepe foi cultivando un intenso saber sobre a nosa música. Por iso, cando fala dela, faino sen medo, di o que pensa en da que ás veces non guste. Por exemplo, para el os gaiteiros de agora son boísimos, pero hai cousas que lle custa aceptar. Os hai moi bons. Ora, algún tamén se pasa, que non os vayades a creer, algún se pasa de rosca, anda con jamaicanadas, tocando jamaicanadas por aí, de Galicia nada, todas son influencias, as influencias de Cuba, as influencias de que ora vamos a cantar en francés, porque veñemos de Suiza, vamos a cantar as pandeiradas en francés, pois son influencias, en inglés, cando veña de Inglaterra, non pode ser, non somos galegos, e Galicia está aí, e punto, hai que respetar todo, e nos deixaron demais, temos demais, pero non nos vale, o que temos aquí non vale, non vale pa nada, vale máis o de fora, mira, bueno, iso non pode ser, temos que ser respetuosos, que temos de todo.
Temos de todo. E se a opinión de Pepe e él concretamente é certo que ten de todo, e todo tipo de gaitas, de Seibane, de Santarices, de Basilio Carril. Probou unas todas, ten tocado gaitas en do, en la, en re, afinadas e ás veces ata desafinadas. Ainda que na súa vida de gaiteiro, recorda especialmente os foles de pel de animal que usaba de novo. Ás veces tiña que tratalos con aceite e leite para que o aire non lle escapase. Tiña un olor, me cago na leche, estaba ao lado dunha rapaz, como cheira este gaiteiro. O olor que daba o aceite e o leite. Pero un día, lavei, no? Botei mel. Dixen, a mel tapa os poros do pelo e a mel ten un olor agradable. Claro, porque ten un olor, fuá. E que fixen, fun a tocar, non sei aonde, a un adro, a un sitio, empezaron as avispas a verme, me devoraban, tu me encaraban, me comían as avispas. Pero a tribo toda das avispas, me devoraban aí. Isto non é solamente para tomar o sol. Traballaban, estaban cortando a erva, e poñían a esa. Isto é para tornar os mosquitos. Están movéndose, están tornando, porque están sudando, viñan os mosquitos e acababan con todo o personal. E daquela puxeron, isto non é ningún adorno, sino era o traballo de espantar os mosquitos. Cando estaban cortando, sudando, están movéndose, está cunha cinta máis grande que esta, isto me contaba Manolo Cajarabío, bailarín. Este tamboril tamén deu a volta ao mundo, xa estuvo en México, no Canadá, en Cuba, anduvo todo. Pero este tamboril que non o quito da casa, teño medo que me entren no coche, me leven, é un disgusto, porque este, nos anos 20 de meu pai, o quería moito. O pai de Pepe tocaba ese tambor cos tempranos de Iris, e mirade con que orgullo posa Pepe de neno nesta foto. Naceu no medio da música, saíronlle os dentes cas pezas dos tempranos e medroulle a barba tocando con eles. Recorda especialmente o repenique do tambor de seu pai e o son da gaita de seu tío. Era algo máxico que Pepe tivo a fortuna de herdar. Levaban o neno pequeno para non pagarlle a outro tamborileiro. Xa quedaban os gastos na casa, que non había. Mira, vimos alboradas, porque unha alborada empezaba ás 8 da mañan, que iso é bonito contalo, e rematabas ás 3 da tarde. E en vez de levar dous cuartetos, levaban un, para non pagar dous. Pero tiñase a facer o dos dous. E se un tocaba e tocaba. Que tiñan os tempranos que non tiveran pois os gaiteiros da hora. Que tiñan aqueles gaiteiros? Os gaiteiros, aqueles que tocaban música do país, sería pouca, pero tocaban país. Eu sei, é igual que veña de Chicago, ou que veña de Pénjamo, ou que veña de Estambul. Lles vale todo. E daquela tocaban aquel sabor, como os percebes do roncudo ou os pateiros. Tocaba aquela muñeiriña, aquel fandango, aquela... Bueno, eso era unha lapeirada, ese era o sabor. A miña familia. Se criaron moitos tempranos, e aí tiñan Emilio Raso, e Emilio Raso afinaba os acordeos para todo Galicia, aí. E aquí facíamos as festas do patio.
Na casa da aboa de Pepe en Eirís, foi onde el comezou a tocar cos tempranos, onde empezou a sentir a música. Por iso agora trae ata aquí a Dani, o seu neto, porque este é o lugar de onde ven e gustalle compartir con el os recordos da súa nenez. Fálalle dos xogos, das sensacións, da música e dos músicos lendarios daquela época, como Paco Paradela, un gaitero que agora ten 99 anos. Para Pepe é case como un pai. Paradela estaba que a familia, porque eu non tinha un día en xunio na festa de Eirís. El xa tocaba na comía na casa de miña abuela, o carneiro ali que miña abuela compraba 3 meses antes para mantelo porque viñan flacos. Pero ademais de Paradela, Pepe admira profundamente a Emilio Corral, un gaiteiro de solfa que xa nos anos 40 tocaba pola Coruña. Emilio andou coa gaita por todo o mundo. El e Pepe teñense un enorme respeto mutuo como músicos. De feito, comparten a mesma idea. A gaita non lles deu para vivir, pero deulles algo máis importante. Como gaitero, a mí non me deu o que se dice unha perra. Comercialmente nada. Ora me deu, algún, se vive en algún mundo, foi a cosa da gaita. E me divertí moito e pasé moi ben. Ora, o que sinto é que me colle ora xa a vellez nun momento de evolución, que se me ocurren moitas cousas, pero quedan no tinteiro. As farán outros. Hai que limpar cando venta. Hai que limpar cando venta, que aos 90 anos non vas limpar. Verdad. Xa pasado. Verdad, pero hai que limpar agora que son dos novos. Hai que espabilar. Se te pido o corpo bañarte, bañate. Se te pido o corpo comer unhas tortillas en Betanzos, vai. Desde logo, Pepe pode presumir de facer moitas veces o que lle pediu o corpo. Unha das súas máximas foi aproveitar cada momento. Por iso, cada unha das viaxes que fixo ca sección feminina ou co grupo Eidos foi unha aventura. En todas aprendeu algo novo e foise reafirmando no que xa sabía, que unha das nosas embaixadoras máis coñecidas sempre foi a gaita. Gracias a gaita, percorreches... Hombre. Medio mundo, non, mundo é medio, diría eu. Nos, por exemplo... nos anos 58 fomos a Le Mans, París, Tours, Angers, fun de tamborileiro co vello, con Paradela. Cal foi o sitio que máis te impresionou? A viaxe das que fixeches, da que gardes, pois, ao mellor un recordo máis especial? O meu xago de Monelo se fun a Castellón de la Plana, Madrid, Valencia, Castellón, e se iba flipando ali. E cando cheguei a Francia, non había pornografía aquí ninguna, non había nada. Non había TVO. E resulta que chegamos a Francia o despelote que había, aquello era impresionante. Como xo vai aquí, xa o había no 50 e pico, lá. Molin Rouge, en París, e daquela... Ai, o día que entraste no Molin Rouge. Aquí non había nada. Aquello foi impresionante. O Canadá, no 60, fomos alá tamén 5 grupos. Depois estuvemos no Festival do Oti tamén en Buenos Aires. Bueno, estas historias. Depois pasamos a Córdoba. Comimos con Menin, que era gobernador da Rioxa. Menem, que depois foi o presidente que deixou o país en pelotas. Aí comimos con el asado al cuero, un rancho. Pero como vas a acordarte de todo sí, iso? Sí, teño a memoria. Tome moito, todo grabado. Eso que tome moito Ribeiro, que che mi debía de borrar algo, pero non se me borrou.
Malia ser uns músicos moi valorados, o sustento dos tempranos foi a fábrica de tabacos da Coruña. Nesta fábrica, que funcionou durante case 200 anos, traballou o avó de Pepe, que ao morrer deixou o posto a seu pai, quen, por certo, chegou a ser o empregado máis antergo da fábrica. Tras dele entrou Pepe, que traballou en mantenemento ata que se xubilou. El di que esta fábrica foi pioneira no trato e nos dereitos dos traballadores. Salías a duchadiño, tiñamos as duchas, socialmente a tabacalera foi boa. Na fábrica había de todo, entendes? Había música na fábrica alguna vez? Había, mira, tuvemos un coro que se fundou no ano 58. E vou a presumir, pero foi dos mellores coros nos 62, 63, porque eran 55 voces. As mulleres que cantaban, se lles tocaba de 2 a 10, a 7 da tarde baixaban o coro. Ah, sí? Tres días... Sí, tres días a semana. A nos nos daban o tabaco na fábrica e xa non lo compraban na porta. De 13 a 15 pesetas cada día, e xa daba para alternar. A estas alturas xa vemos que a Pepe aquel costume de alternar ao sair da fábrica quedoulle. E sempre lle foi fiel a esta tasca, os velés. Desde logo é un lugar perfecto para arranxar o mundo tomando un viño polo menos un par de veces a semana. Porque esta taberna é como congreso, un pode opinar o que queira. E ven xente de todos os tipos, idades e religións. E aínda por riba está en Monelos, no barrio no que agora vive Pepe. É especial porque levo por aquí 50 anos. Sempre atopas algún amigote da infancia, ou fillo de algún que xa non está. Estás no barrio. Te olvidas do mundo, ves unha noite aquí e sales ás 5 da mañá. Pero te olvidas do mundo. Que me apetece unha tapiña, que estamos ricas, e veña a comer unha tapa e tomar un vaso de viño. O viño tamén se toma ben. É un rioxiña curioso. Non che dar dores, entende? Está ben, está ben. Porque nas tascas, todas as cantareiras que vemos hoxe, xa se fai 50 anos, 60, 70, 80, nas tascas se xuntaban 6 ou 7, había cada cantante fenómeno, cada muller, fenómeno. Xa que nos está... Que cantabades nas tascas? Foliadas, pandeiradas, maneos... Cántame un cachiño de algo. Ai aquela que ven ali, ai parece a miña cuñada, ai apretada da cintura, ai coloradiña da cara, ai coloradiña da cara, ai lalelo, ai la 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 la. E ti te lo e no queres dar, e despois de bella a lo de salar, a lo de salar, e ti te lo e no queres dar. No, se acabamos facendo aquí unha folía de un mastín. Mira unha cousa. Que tranxalleiros somos. Escoita, que era un ambiente bárbaro aquel da tasca, pero bueno, que eso xa se foi perdendo tamén un pouquiño. Nos anos 60, por exemplo, o psicólogo eran Julio Chucho, a que facía as tapas, Orlinda, que facía as tapas. Eran os psicólogos, chegaban de traballar de chas, de Bonenburge, de traballar 10 ou 12 horas, e vin, dicían, no barril, no bocoi, dicían, veño partido, 12 horas, ás 9 da noite. Poño un Ribeiro, Julio, poño un Ribeiro, tomaba tetaza e iba cantando para casa. Eis eran os psicólogos. Empataba todo xa, non? Xa que se iban cantando para casa. Eran psicólogos, eran confesores. Eran todo. En frente o xuzgado, a tasca que había na Coruña, era o xuzgado número un, a tasca, non sabías? Arregaban todo ali. A ver, Peteras. Poma aí un... Unha tapa boa. Que tens callos? Non. Aí xa non tens callos. Sopa, fígado, lentellas e tortilla. Dame fígado, neno. Veña, que está moi bon. Pepe da casa, Pepe entra na cociña, Pepe bebe con todo o mundo. Pepe é algo fora de serie. É unha persona do povo, unha persona que sempre é amigo dos amigos. É un home que non se dá importancia ninguna. Cando todos sabemos que efectivamente é un home moi importante dentro do barrio de Monelos, non? Esta é a casa de Pepe, da familia de Pepe. E que vou dicir máis? Eu quero a Pepe. Eu quero a Pepiño. Eu levo 25 anos con el. O ano que ven facemos as bodas de plata, digamos. El naceu con un don de xentes. A parte de gaiteiro, pois vive o folclore e a música. É un mundo para el. Pepe Temprano para min pois é a ensebreza da gaita personificada. Ten unha vitalidade que é difícil atopar noutros gaiteiros. Vou a mollar a palleta, que teño a palleta seca de carai. Está seca.
A palleta, muy seca. Rebuscar cousas polos rastros e mercados e pasear por Betanzos son as tres debilidades de Pepe Temprano. Velaquí o tendes mercando unhas cebolinhas ou un queixo do país, iso sí, como experto que en detectar cousas boas, ten unha norma, probalas antes de levalas para casa. Bueno, pois vou levar o queixo, veña. Hai uno bueno, el porque verdad, te vuelve. A verdade, un queixo mucho, non volvo máis aquí sí, a Betanzos. Si, non, pues está, pero bueno. Non ten sal, está ben para mí. Si, sí, é bueno. Pero ademais do mercado, Pepe quere ensinarnos o Betanzos que lle gusta, o Betanzos histórico que coñece como a palma da man. Desde as casas máis antigas da vila ata un montón de recunchos que agochan historias e mesmo pequenos detalles que a moitos se nos escaparían. Como, por exemplo, esta parra, que vive metade dentro da casa e metade fora. Di Pepe, e con razón, que estas cousas un non as atopan en Nova York. Agora vai nos levar a outro curioso lugar, unha panadería que forma parte da historia viva destas rúas. O sea, que seu pai xa traballou neste forno. Antes nada. De nacer eu xa. Eu teño 58 anos. Sí, bueno, eu sou un chaval tamén, pero teño 67 tac. Pero sou un chaval. Cantos anos tendrá isto? Isto ten que ter moitos anos ou... Eu non sei os anos que ten. Isto hai que meterlo cando se no Museo de Betanzos. Este sí, sí. Aquí temos a criba tamén. Ay, sí. Peneiro. Se sigue metendo con a... No, sí. As palas, aquí ten as palas, que é moi importante ver as palas. Meus avós tuveron panadería en Santa Cruz, aí na Coruña, Santa Cruz de Oleiros. Sí, sí, sí. E resulta de que deu quiebra a panadería. E pois meu avó colleu, foi comprar tabaco, marchou normal, pero tuvo que criar miña avoa aos 5 fillos que lle quedaron. Meu avó foi un bandido. Bueno. Foi para lá, para Ohio, para Estados Unidos, tantaraba lá. Debe de coñer unha gaviota para lá. Collería. Non, non, outra explicación non ten. Algúnha gaviota desta da de parte de Hollywood. Estas non. Ela está enterrado. Estas historias que teño algo que ver que as panaderías tamén, xa parece que... A ti Betanzos, que ten Betanzos? Betanzos, eu xa lle dixen a muller, o día que falte un dos dous, eu vou ir a vivir a Betanzos. Cando falte un dos dous, eu vou ir a vivir a Betanzos, dixen a muller. Porque aquelas pedras, aquelas calexas, ten tanta historia Betanzos, que eu creo que o que queira dicir a historia Betanzos ten que meterse nun convento 7 anos seguidos a estudiar, porque ten tanta historia, é tremendo. Que, Ramoné? Que tal? Cantos anos ten este negocio? Vale 31. Dois anos, 31. Xa meu pai. Teu pai foi o que fixo a breu aquí, no 31. Ti sí. Empezaste de rapaz con teu pai? Aos 15 anos. Xa quedaste aquí? Si, hasta que me xumí. Mira, vou te dicir unha cousa.
Esta foi a mellor carreira que me dou meu pai. Esto. Isto. É punto. É nada máis. É... O, sea, o edificio da enfrente é teu, me parece. Bueno, non. É o segundo máis o ático. Ai, pero mira, o segundo o ático na calle Real de Betán ustedes, de Ramonet. Por eso digo, a xente non quer, a xente non quer baixar as piñas. O ten ben montado este carallo deste... Deste home. O ten ben montado porque colle unha moto, aparece alá, vai a camiñar alá, a miña praia. Eu tamén vou por ali. E refrescar. E depois pego uns bañetes ali, e depois ven por aquí para Betán, a caída da tarde, cando pecha, vai dar unha volta, merenda e tal, e unha estazuca do Ribeiro. Punto, xa que vou. Bueno, Ramonet. Ala, que vai ben. Me alegro moito, xa nos veremos na praia, a ver se este mes nos ven bon para ir á praiña, alá a miño, E a ver se un día comemos a sardinha xuntos, tomamos un par de vasos de viño ali, e punto. Bueno, estamos aquí. Dos lugares, das cousas, un pode aprender moito, pero Pepe, con todo, prefire as persoas. Amigos como a Luís, o selleiro. Cando vai visitalo, poden pasar horas de paroleo. Luís agora está xubilado e non fai sellas, pero arranxa todo o que lle cae nas mans. A Pepe encanta este taller, o xeito no que se organizan as ferramentas, a maquinaria, todo cuidado como se non pasase o tempo. O último selleiro de Betanzos, está o pai aí detrás, deixou as sellas e se meteu cos péndulos dos reloxes, entende? Aquí ten está restaurando nestes momentos unha esfera. More, que está vindo a seccións, a de movimento e de sonería. Pero está como un pasatempo. Antes, bueno, antes de jubilarme era para estar un beneficio, lógico. Pero despois de jubilarme, agora teño algún para pasar o tempo, porque como de outro, para estar nunha praza sentado mirando por Dios Bardo, non, non é cuestión. Este me... É un aventaseo de Betanzos, porque isto non hai xa... É un día que dura moitos anos, pero cando esta xente... Bueno, vai xa a historia de Betanzos. No, bueno, tan... Con eles vai xa a historia de Betanzos. Cando falamos dos gaiteiros, tentamos achegarnos tamén o que hai detrás da música. E hai unha cousa que sempre atopamos, unha familia orgullosa. Este é de Pepe, e estes son os futuros tempranos. A pequena Xiana e Dani, que xa está en proceso de negociación coa avó para empezar a tocar. Falta o neto maior, que xa toca o fagot, e un cuarto neto, co que xa terían o cuarteto completo. E, bueno, non sabedes que andamos de canguros. O estamos criando, axudando a criálos e todo, compartimos todo. Moi felices, é, vexe, mentanes. Falta o outro espabilao. O espabilao é moito, vai facer 14, está un momento da vida que é demasiado. Que é Xana, Xanuca, que está guapísima, eh? Esta vai bailar, eh? Ah, esta vai bailar, vai tocar a pandereta. Quería que foran gaiteiros. Por lo menos que aprenderan, e se un día abandonan, que abandonen, pero que sepan que é un pouquinho de meterse no mundo este. A gaita non nos quitou a ninguén de nada, pero eu se volver a nacer, cando morra, claro, eu quería ser gaiteiro outra vez. Eu quería ser gaiteiro. Que gran fortuna poder decir eso. Quería ser gaiteiro. Que lle agradeces ti a gaita? Que lle tens que agradecer? Todo. Todo. O estar hoxe aquí. O programa que estás facendo. Os amigos que teño, as amigas que teño, eu vou para calquer sitio, teño amigos, é todo do folclore. A vida folclórica. E os anos como os levas, Pepe?
Os análisis me van dando ben. Estes días fixen outro. Digo ti por dentro. Coño, análisis, como vou eu? Cara, pero vou facer análisis. Eu vou facer análisis, carallo. E me dice, bueno, el ácido úrico un poquito porque toma Ribeiro, verdad? Un poquito alto, nada máis. E que a miña edad, toda a vida comendo arruendo, non estou tan mal. Depois camiño 8 km ou 10 cada día. Para manterse en forma e guapo, sí, señor. Déxame darte un par de bicos, por favor. Por favor. Moitas gracias por todo. A ti e ao equipo todo.